aquí facéndolle unha entrevista a Narciso Rodríguez, máis coñecido aquí no pobo de Foz como o Siso, que foi ruleiro do pobo e empezou no ano 1974 e acabou aproximadamente no 2002. Ora vamos facer aquí unhas preguntas. Por exemplo, cando comezou aquí en Foz a funcionar a lonxa? A lonxa debe empezar a funcionar por o ano no 32 ou no 28, por aí, que si é cofradía. Empezou a funcionar polo 32 ou por aí. Polo ano 32. Sí, sí. E daquela, cando se empezou, bueno, é un pouco máis adiante, sí. Sobre que hora chegaban os barcos, cando pois eu podexe falar de como era cando empecé na lonxa. Nosotros cando empezamos na lonxa había dous sistemas, que era o sistema de artes menores e cerco. O cerco vendíase a calquera hora da noite, se, por exemplo, un barco traía 5.000 kilos de sardiña, chegaban ante a 1 da mañá, subastábalo, nosotros chamábamos aos compradores por teléfono, e viñan, dábamos o precio, pedíamos un precio nosotros, íbamoslo baixando, e compramos. Depois estaban eses barcos, depois había unha, que eran as tarrafas, que entraban ás 6 da mañá, avisabas con un toque de sirena, que facía que viñan a ser dos toques seguidos, e ás 6:20 volvías a tocar o segundo, e esperabas 6 minutos e empezabas a subastar. Ás 6:30 subastábamos. Con esta sirena viñan todos os compradores e os compradores e subastábamos ese peixe. E se iban entrando os barcos e se íbamos subastando. Ese é o da tarrafa, que era sardiña, xurelo, a veces rebaliza, bocarte, paparda, bueno, todo que xarda, verdel, todos os peixes que se pescaban coa tarrafa, que se pescan toda a clase. A tarrafa é eses barcos que ves con un aparello que fan así un cerco, que tal, é distinto a outro. Depois estaban as artes menores. As artes menores eran unha subasta que había, chegouse a vender tamén ás 12 do día, pero vendíase menos porque eran con calamares ou cousas máis pequenas. Pero depois pola tarde se anunciabas un toque ás 5 da tarde, que se vendía todo danzado. Cabras, fanecas, pequenas, todo eso que ás 5 da tarde. Pero a venta principal era ás 6 da tarde, que se tocabase a sirena, ás 6 menos cuarto ou así, e ás 6 en punto empezabas a vender. E había como combrio, verdel, curriolos, faneca, abadeixa, panchos, besugos, San Martiño, pispos e todos os peixes que había. Entón se viñan as mulleres, 50 ou 60 mulleres, os compradores poñíanse ao redor da lonxa, os outros poñían o comprador, o obrero poñíanse no medio, e establecían un precio, podías tú pensabas se era rodaballo, que iba a valer a 1.800 pesetas, por dicir que era un rodaballo grande, un rodaballo de 4 kilos e tal, dicías, bueno, pois vou pedir a 3.000. Entón, se a 3.000, baixabas un pouco con cifras grandes, igual baixabas a 100 pesetas, 2.900, 800, porque para ir aproximando ao precio. Cando te ibas aproximando ao precio, baixábalo a 10 pesetas, e depois chegabas a baixar hasta 5 pesetas. E claro, desde aí chegaba a 1.895, 90, 85, 80, 75, 70, 75, 60, hasta que estaba 1.800, dicían chemillo, e tú dicías, pa Curriola, pa Mirandés, pa Pelola, pa calquera dos compradores que había un montón de compradoras. Entón os compradores eran daqui de Foz ou eran máis? Eran de Foz, de Burela, de Mondoñedo viña Rogelio, de Pepita, había de todos, de Asturias, había compradores, se viñan da hora da venta, viñan de toda a Mariña, mas algo máis longe. E cantos barcos descargaban? Deses de artes menores, igual eran 7 ou 8, porque sería o Joaquincito, Costa Nova, Nosa Señora del Mar, Penamayor, Hermanos Fraga, que non me vou acordar, non quero que me queden Santa Nina, había muchísimos, había igual 12 ou 14 lanchas desas que andaban nesos oficios. É que dixaxe, ti avisabas cando se iba a rular, avisabas con un toque de sirena. Un toque que facía, che dar un papel onde tiñas os toques de sirena que había da nosa rulada. E canto duraba así a rula? Pois, canto máis rápido fixeras, máis asiña, porque despois tiñan que chegar a Burela, a outra venta de Burela, canto máis facíase todo moi rápido, subastábase moi rápido, falábamos moi rápido, o peixe ben beberse, poñame ainda a vender, hai moitos anos, posta a vender combrio, pides, ahora está por euros, pero ven a ser o mismo, porque nosotros xa vendimos o peixe por céntimos, cando era bonito a bocarte vendíamos igual por céntimos, e ahora co euro vendese por céntimos, que ven a ser o mismo. Entonces, a rulada, se empezábamos a vender ás 6, igual ás 7 menos 10,
tiñamos todo o peixe subastado, vendido e pesado. Todo xa Todo o peixe estaba... vendido, a xente embarcaba nos coches, levaban a pon de fora e ainda chegaban a tempo que era a 7 en Burela a subasta e chegaban a de subasta de Burela. Aquí os povos da Mariña poñíanse de acordo, por exemplo, un pobo subastaba ás 6, en Burela poñíanse Estiveron de acordo, por exemplo, Ribadeo, que era a outro lonxe que había, subastaba sobre as 3 da tarde, nosotros ás 5 de Ribadeo, daba tempo de chegar ás 5 e ás 6, porque todo era moi importante. En que peixes de artes menores era moi importante, peixe logo do fresco, era importante, poñíase a venta. Depois Burela puxo a outra venta seguida de nosotros, desde as 6 ás 7, que Burela aquí, pois, todo daba casi tempo a chegar, como nunca acabamos ás 6, que acabamos un pouco antes, pois chegaban a tempo. Chegaban a tempo. E cantos anos se rulou aquí en Foz, aproximadamente? Eu rulei cerca de 30 anos, pero rula foi toda a vida. A rula houve, eu teño documentos que hai rula, era o pósito de maleantes, pois a rula debe ser desde o ano 28, ou temos que ter un chisme que fixera o 75 aniversario, teño en algún sitio, xa veremos despois, debe levar, desde o ano 28, subastouse sempre, antes era en Bañaras, cheas na Ribeira o peixe, e subastábase por cestas, e iba para as fábricas, que aquí houve 4 fábricas tamén moi importantes, sempre se subastou de conservas, aquí houve a fábrica de Damián, que era importantísima, a de Galván, a de San Juan, despois houve un comprador moi importante que tiña a fábrica de Salazón, que era Benjamín Rey, houve compradores por todos os lados. Cando se deixou de rular? En que ano dixeches? Eu penso que deixamos de rular, eu creo que no 2002, sobre o 2000 deixouse o corvo todo de rular. Isto supuxo así unha pérdida de xente? Eu penso que supuxo unha pérdida de xente, unha pérdida de riqueza do pueblo, é unha atracción moi grande que era para os turistas. Unha das atraccións máis grandes que tiña Foz era ver como estábamos subastando o peixe. Tiñamos máis xente que tiña un cantante bom. Todos os días, os veneantes, estábamos locos mandando escalar, porque era claro, querían ver, querían estar no medio, estaban sempre chea a ronda. Iso casi como atracción, tirouse a aguantar. E agora perdeuse todo, ahora iso non hai. E cal foi a causa, a principal causa? A principal causa, eu penso que os barcos foron sendo grandes, e despois non só os barcos, en Burela fixose un monstro moi grande, non no mal sentido da palabra, fixose un monstro de unha lonja moi grande e abarcou todo. Entón ali había 300 compradores. Tuvan que aquí o peixe che valera, o pulpo por exemplo, che valera a 185 pesetas o kilo, e ali valera a 180 ou 180, e iban vendelo ali porque lles parecía que había máis compradores, que había máis compradores, estaban ali, claro, pouco a pouco foi silvando para ali, e os compradores xa non viñan aquí, porque aforraban, dabais tempo a dormir a siesta, e iban máis descansados e ibanse para a venta de Burela. Pois son moito máis factores, ou pode ser algo calado, pero o calado foi o mínimo. Eso foi Burela que nos absorbeu, sin querer, absorbeamos porque está ali, son empresarios, defenden o seu capital, son xente particular, e se parece que están defendendo mellor así, pois así foi quedando, así foron morrendo todas as granxas. E tu crees que aquí en Foz, como estamos ahora mismo, poderíamos volver a rular, chegar a volver a rular alguna vez? Eu creo que non, pero como isto non se pode dicir que non, para poder volver a rular hai que ter un puerto distinto, unhas infraestructuras totalmente distintas. Ahora mesmo para vender, porque o vender, rular, non é só coller o peixe, poñerlo e rularlo. É un montón de cousas que hai que ter. Tens que ter os compradores. Os compradores tenen que pertenecer ou ter con un aval metidos na cofradía, cuyo aval para poder comprar é saber que che van pagar. Tu tens que facer unha función de banco, onde tu lles vendes o peixe ou cobras para despois pagar aos barcos. E todo iso xa desapareceu, morreu, iso non se monta así como si. Montase se fixera un puerto fora, grande, e quixeran e houver máis barcos, pero para iso, como xa temos Burela, creo que non vayan gastar un peso para iso. Isto podía ser que se fixera un porto mixto algún ano, que fora un porto deportivo, como hai moitos yates, un bon porto deportivo, é un porto comercial, que tiñamos un minerado, o Caorín, que teñen que levar a Ribadeo ou Burela, que é o noso Caorín de Fazolo, de Foz, e van a levar para que o carguen, temos o carrito, temos todo, se fixera un porto que fora comercial, deportivo, turístico, deportivo, máis
comercial e de pesca. Entonces podía ser que se volvera a vender, pero hai que montar unha infraestructura grandísima. Eu para mí vexo difícil, eu creo que non é parte. Xa. Antigamente, quen lle pagaba aos ruleiros? Como estaba eso? Os ruleiros había unha que se chamaba, que era unha asociación que é a Cofradía de Pescadores, De aquí de Foz. a Cofradía de Pescadores. Entón pertenecíamos, éramos empleados á cofradía. A cofradía era unha asociación que era sin afán de lucro, só que tiña arrimado a sección lonja, que é onde se subasta o peixe. Entón éramos traballadores de aí, había 4 personas, e un secretario, un auxiliar e 2 subastadores, que era que nos pagaba, porque o peixe que vendía pois na lonja, a cofradía cobraba o 3%. Se vendían ao ano 30 millóns, cobraba 900.000, e deses 900.000 pesetas nos pagaban a nosotros o sueldo. Que dicen 900, dice que antes se vendían 200 millóns, cobraban o 3%, que eran 6 millóns, e aí nos pagaban o sueldo, tiñamos o sueldo fixo. Unhas pagas extraordinarias, sempre tiñamos unha maiores, porque como traballábamos non tiñamos horario, que traballábamos todas as noites. Eso era que nos pagaba o personal, a nosotros, éramos empleados da cofradía. Pois pasando o tempo, tuvemos unha suerte, ou no meu caso foi suerte, porque a cofradía acabouse, deron a opción de facer unha oposición para ser funcionarios e quedar na Consellería de Pesca. Eu, como tal, fun, e quedei na Consellería de Pesca sendo rural igual, e acabei aquí sendo rural, pero pagando na Consellería de Pesca. Bueno, pois xa está, eu creo que xa nos chegou a O que información. máis que, depois podes estar moitos nombres de peixe que tú podes ir expoñendo todo o que tú queiras. Vale, bueno.